Existe unha India moi moderna que convive con outra India moi tradicional. Algúns destes costumes e tradicións teñen fortes repercusións na vida de moitas mulleres e nenas. Aínda que as leis na India aseguran a igualdade entre mulleres e homes, nas poboacións rurais aínda é forte o peso da tradición. Na India, as nenas e os nenos van á escola primaria por igual. Non obstante, as nenas adoitan abandonar a escola despois de terminar a educación primaria para ocuparse das tarefas da casa e para coidar os seus familiares. Porén, os nenos poden seguir os seus estudos e ir á universidade. Matrimonios. Segundo a tradición india, son os pais e as nais quen elixen o futuro marido ou muller dos seus fillos ou fillas. Un matrimonio concertado é iso, cando dúas persoas casan porque o decide a súa familia. As parellas apenas se coñecen o día da súa boda. Antigamente a familia da rapaza tiña que pagar a familia do futuro marido a dote. O dote é unha gran cantidade de cartos e outras cousas de valor, mobles, ouro, teas, animais, que poden levar a familia da noiva a quedarse en nada. Por iso, as familias preferían ter nenos. Actualmente a lei proíbe o dote, pero en algunhas zonas seguen cometéndose estas injustizas entre as familias que ou ben non saben que non se pode facer ou non o cumpren. Cando as rapazas casan, teñen que asumir as tarefas do fogar. Limpar, recoller, facer a comida, lavar a roupa. Isto fai que moitas rapazas deixen os seus estudos, o que lles dificulta ter maiores oportunidades e liberdade para decidir sobre o seu propio futuro. Antigamente as rapazas casaban sendo demasiado novas. Isto está totalmente prohibido hoxe en día. Por iso, cando unha persoa descobre un matrimonio precoz, pode denuncialo chamando a un teléfono de emerxencia para que se deteña. Igual que como ocurre aquí. Os nenos e as nenas teñen dereito a ir á escola e a xogar. Teñen que estar protexidos e non deben casar nin traballar. Como pasa no noso país, a desigualdade entre homes e mulleres provoca que as mulleres e as nenas estean máis expostas a ameazas e perigos. É moi importante que todas as persoas defendamos a igualdade entre homes e mulleres para que isto deixe de ocorrer. Celebración das bodas hindús. As bodas hindús son acontecementos repletos de simbolismo, colorido e rituais sagrados. Duran varios días e adoitan convidarse a todas as persoas da aldea. A importancia da unión familiar simbolízase cun curioso ritual que se celebra o día previo á boda, e no cal o noivo xunto cos seus familiares e amizades realiza unha procesión a cabalo até a casa da súa futura esposa. O día antes da cerimonia, as mulleres próximas á noiva pintan con henna as súas mans e pés, creando fermosos símbolos e mosaicos que inclúen as iniciais do noivo. Un dos maiores atractivos das bodas hindús son as vestimentas dos noivos e invitados á cerimonia. O noivo adoita vestir un traxe repleto de coloridos bordados e a noiva acostuma lucir un sari vermello con adornos de ouro, aínda que durante a boda é normal que cambie varias veces de vestido. Durante a cerimonia, os asistentes sentan arredor dun altar con lume e fanse diferentes rituais, como as 7 voltas arredor do lume dos noivos, mentres cantan e len textos sagrados. Para concluir a cerimonia, o noivo ata un colar de flores no pescozo da súa nova esposa e deixa caer sobre o seu cabelo pó de cor vermella, indicando que xa é unha muller casada.